O temor a que lle tendesen unha trampa, que o rodeasen e acabasen por matalo ou apresalo, angustiaba máis ca ninguna cautela. Moveu a panca dos cambios, meteu a segunda e axiña a terceira. Freaba e embragaba guiándose polas marcas do carreiro en desnivel que atravesaba a pequena da basa pola que avanzaba. Xirou o volante, suxeitando con forza. Quería evitar que os vaivéns incontrolados acabasen por facelo emborcar. Afastouse do sendeiro e introduciuse por unha congostra de mato arborado. Caneaba, cizagueando entre abetos, bordeou unha tomada de vidueiros e ocultouse detrás deles o mellor que puido. Preou até deterse, moveu a chave no contacto e apagou o motor. Mantívose rodeado de silencio á espera. En realidade, el quen era e de onde viña? O máis acertado sería dicir que de ningunha parte. Como moito podíase considerar aborixe dunha época que ignoraba o que supoñía ter raíces. Un ser de ningures. Esa sería a mellor definición da súa identidade. Pertencía á tribo da invisibilidade. Ni siquiera procedía de home ou de muller, porque non tiña pasado. A maioría dos compoñentes da colonia non coñeceran os seus pais. Formaban gabelas de orfos que escarabellaban desde que tiñan uso de razón na bruma dos recordos, de caras,
e voces duns proxenitores que necesitaban imaxinar. Boas tardes a todas e a todos. Moitísimas grazas por acompañarnos na presentación de 70 graus norte, a primeira novela, por lo menos a primeira novela publicada de Xaime Toxo. E a verdade é que supoño que Xaime estará feliz de ver a tanta xente aquí congregada, non? A verdade é que maravilloso que un libro e unha persoa se sanquen de reunir a tanta xente. E afortunadamente aproveitando este espazo de calma dentro da apocalipse, empregando unha palabra que pode ir moi ben para este libro, do tempo que estamos a vivir estes días. E o primeiro que quero, evidentemente, é darlle as grazas a Xaime porque quixese contar comigo para presentar outro libro seu. Xa son varios nos que me fai este agasallo, este honor de poder presentar na cidade na que vive ante a xente que é amiga e coñecida. Eu penso que sempre son as presentacións máis importantes e a veces máis complicadas, non? Pois penso que é algo moi de agradecer e que eu lle agradezo moito a Xaime. Para min, compartir actividades con Xaime Toxo sempre unha felicidade, pola súa intelixencia, pola súa complicidade, mesmo polo seu agarimo. É alguén co que sempre presta estar, non? É alguén co que sempre aprendes cousas, é alguén que te fai ver a vida dunha maneira moi especial, non? Esa maneira de ver a vida tan especial penso que tamén se reflicte na súa escrita, nos seus libros, nunha literatura que, dentro do meu punto de vista, non deixa de medrar, non? Xaime non ten ninguna presa, é un auténtico orfebre da literatura. A ver este libro como está escrito, evidentemente é alguén que escribe sen presa, traballando moitísimo a linguaxe, o fondo e a forma da historia que ten que contar, non? É evidente que os libros de Xaime exixen ao lector, eu penso que esos son evidentemente os mellores libros e os que ao final no lector deixan unha pegada, non? E a parte dos seus valores literarios e da escrita, na literatura de Xaime hai outro elemento que é moi importante, que é o compromiso co mundo no que vivimos, co tempo que nos tocou estar, vivir e mesmo sufrir ás veces, non? Entonces penso que este é un libro que transmite moito ese compromiso, esa mensaxe de un pouco darnos conta do que estamos facendo coa nosa contorna e que propicia toda unha serie de reflexións a través desta road movie, podemos definila así, na que a partir dunha atmósfera absolutamente engaiolante que dentro das primeiras páxinas xa te mete dentro da historia e sobre todo o que fai é facer que te sintas un pouco tamén parte desa expedición do protagonista, non? É un home que camiña só cara a unha especie de esperanza dun mundo novo, pero Xaime é quen de que nós tamén o acompañemos a él na viaxe, non? Entón, bueno, a miña primeira pregunta, que seguramente sexa máis agardada, é a de como e por que xorde esta novela. Bueno, boa tarde e noite, darvos as grazas por virdes, por estardes aquí e acompañarnos, eso é o primeiro. 70 graus norte, como comentou Ramón, a dimensión da miña escrita na narrativa case sempre se baseaba no relato, non?
relato pois que tiña alrededor entre pois 30 ou 40 ou como moito 50 follas, 50 páxinas. Esta novela procede dun relato anterior que tiña por título Eco da Fasia, un relato que non formara parte de ningún dos libros que xa publicara de relato breve, un relato que xusto antes da pandemia de Covid eu volvín traballar nel, volvín collelo, volvín a relelo e fixen unha reescritura dese relato. Eu vin que a dimensión que ia cadando, bueno, pois xa daquela medraba e medraba, o sea que xa pasaba os límites do que podíamos considerar incluso unha novela curta, chegou a cadar pois bastantes máis páxinas das que aparecen finalmente na novela. Hai unha cuestión, eu creo que fundamental, que é esencial na concepción da novela dos 70 graus norte, non da orixe, que me preguntas de onde ven esta novela. E eu, como moitos dos que estamos hoxe aquí, teño esa sensación non só biolóxica pola idade que teño, sino por moitas outras cuestións de que estamos, se non sei se vivindo ou abocados a un cambio de era. Hai moitísimos detalles que nos indican que estamos iniciando unha nova época no que é na civilización humana. A novela, polo tanto, o que eu tiña na cabeza, quería reflectir ese posible cambio, esa mutación cara a algo novo que non sabemos moi ben en que vai consistir. A elección do xénero, porque si eu penso que esta novela podería se encadrar eso que entendemos como ciencia ficción ou que entendíamos como ciencia ficción e que logo deu lugar a este novo xénero que se chama de distopía ou de novela distópica, viña un pouco marcado por aí, por esa sensación de que como podo eu enmarcar esta idea de que ese cambio civilizatorio está aí, que seguramente é inevitable e a onde nos vai levar en todo caso. Pareceume curioso que alguén como a ti, que sempre escribe fronte ao mar, que ten o mar como unha referencia de vida, mesmo de alma, e que en cambio propós un relato de terra dentro, non? Pareceume como un proceso moi curioso, non? De escribir sobre esa... Non só a ti, tamén a mí mesmo causoume esa mesma sensación, non? De decir eu que sempre estuvera tan apegado ao tema mariñeiro, a miña nenez, a unha nenez moi mariñeira, unha nenez que a min deixoume moi marcado aquela casa dos meus pais en Pescadoira, aquel vivir prácticamente na beira do mar, e o mar ser un grandísimo protagonista desa nenez, é moi condicionante en toda a miña historia persoal, e sobre todo como un grandísimo referente literario e estético. A viraxe de ubicación, de pasar a ese novo territorio, eu tamén penso que ven moi condicionada polo que ti comentache de que esta novela tamén ten moito de road movie. O sea, non deixa de ser a novela unha traslatio que é unha viaxe, ese protagonista subido nun vehículo e que emprende unha búsqueda, que emprende unha procura dunha certa esperanza nun futuro posible. Eso xa enmarcaba un territorio, necesariamente. O sea, que se ti partes dunha viaxe, esa viaxe ten que levar a algún sitio, a menos que sexa tan metafórica como a propia novela, a viaxe, non? E a viaxe realmente non era metafórica, a viaxe era existencial, era unha viaxe donde ese protagonista pois vai vivir, non só vai vivir unha serie de experiencias e circunstancias, sino que vai a elaborar todo o que é o componente, eu diría que máis humano e máis espiritual da novela.
A mí sempre me chama a atención a túa escrita, é algo do que máis valoro. Bueno, xa non son a túa escrita, senón mesmo nos discursos que faz ou nos parlamentos cando hai algunha presentación, algún acto co Ateneo de Pontevedra, é a pulcritude no manexo da palabra, o cuidado extremo no seu emprego. Isto é algo que penso que reflites moi ben no libro, esa importancia da palabra, cunha frase que anotei que o que non tiña nome non existía. Sí. A verdade é que ese eu penso que é o punto central desta novela, non? O sea, que se deixamos un pouco de lado o tema formal de encadrar a novela nun xénero ou de intentar entender ou facer unha lectura da novela, eu penso que esta novela bueno, pois ten moitas variables, non? Moitísimas variables e moitas posibles lecturas. Outro día nun club de lectura alguén preguntábame referida a esta novela sobre a orfandade, por exemplo, non? O sea, alguén que sentira unha certa orfandade leendo esta novela, unha orfandade que era máis espiritual que física, e que pensaba eu sobre esa lectura da novela. Por iso digo que eu penso que ten múltiples lecturas esta novela. O que ti comentas sobre a linguaxe é central nesta novela. As persoas que a leron, eu penso que é algo que destaca enormemente o tratamento tanto literario ou formal ou estilístico do galego que eu emprego nesta novela. Bueno, e Anxo e Victoria, que están aquí presentes, fixeron unha lectura, botaron unha man importantísima sobre o resultado final da novela. Esa daquela falei con eles en Bueu sobre esta cuestión, con outras persoas que están aquí, e a importancia que ten ese léxico, non? O sea, ademais de outros recursos literarios, a cuestión do léxico a min pareceme importantísima. E máis nesta novela hai dúas cuestións centrais moi metafóricas nesta novela, como ti pudeche perfectamente entender. Unha xa nomeei, que era este fin de era, este cambio de civilización a que estamos asistindo en directo, que é o que nos vai traer. E outra é a metáfora da desaparición da linguaxe. O sea, como quedemos sin linguaxe, vamos quedar absolutamente sin recursos de ser capaces de entender o que nos está pasando. Esa idea que eu quería plasmar na novela é como funciona, como o andazo que provoca esa desaparición da civilización. A desaparición desa civilización nace precisamente pola carencia da linguaxe, por unha eiva original no que é o recurso da narración, de saber contarnos. Somos unha especie que precisamos de contarnos, de narrarnos, de falar de nós. No momento en que ese fío, esa columna vertebral sobre a nosa propia esencia empeza a desaparecer, empeza a esmorecer, aí hai un cambio radical de concepción sobre o que vai vir despois. E entón, claro, foi unha cuestión que traballei moito máis a fondo, e poñendo moitísimo máis coidado en cando elaborei esta novela, ao mellor que noutros textos, onde ese tamén, porque é unha constante en min, non? A visión paralela de que estamos, por un lado, sendo a última civilización de Gutenberg, e por outro lado, de que estamos vivindo nun país que temos unha lingua propia e que vemos que esmorece. Ou seja, esas dúas cuestións daban lugar, no caso de Galicia, aínda que a novela non está ambientada en Galicia, pero sí hai moito destas cuestións na novela. Bueno, a palabra é tamén moi importante como testemunho, non? De feito, entre as poucas posesións dese home,
do protagonista hai un caderno e un lápis no cal anota o que acontece cada xornada, non? Quixeches darlle ese valor de posesión prezada ao feito de escribir, de guardar as palabras para contar. Claro. Isto un pouco o que estaba dicindo sobre a civilización Gutenberg e o final desta civilización. De feito, estamos asistindo en directo ao final deso, non? O sea, a mediación da comunicación a través das pantallas significa o final da ilustración tal como a entendíamos, e o libro é a ferramenta básica da ilustración. Non hai ilustración sen libros. E estamos asistindo a esa desaparición do libro como ferramenta e como obxecto. E iso estamos presenciando agora mesmo, en directo. O sea, xeracións que hoxe xa que están neste planeta, que están vivindo, que están entre nós, no futuro seguramente non van recurrir xa ao libro como ese obxecto, polo menos que nós coñecemos. Eu, na novela, fago de alguma maneira, esa homenaxe metaliteraria ao que é o libro, e ao que é o libro, si queredes, como tamén dándolle certo contido sacramental a ese caderno. Ese home do que falábamos escribe, e escribe nun territorio inexplorado, e é un territorio que ten moitos componentes do sagrado, de descoberta, de esperanza, ou sexa, de virtude, en definitiva. E o que vai, a medida que se mete nese territorio, é relatando o que el vai topando nese territorio. Ese caderno representa un evanxeo para el. Ou sexa, o día de mañán, no caso de que esa civilización se saquen de sobrevivir, terá tamén a súa propia Biblia. E a Biblia é o caderno que ese viaxeiro, cara a algures, será o que está escribindo. De aí a importancia tamén desa cuestión metaliteraria do libro dentro do libro. Acabas de falar do territorio. Eu penso que hai un traballo moi importante na definición do propio escenario da novela, que, ao fin e ao cabo, eu o vexo como unha personaxe máis da novela, un protagonista máis do que acontece, non? Para xerar, sobre todo é fundamental, para xerar a atmosfera axeitada en relación ao que ti queres contar, non? Eu quero preguntarche se foi algo complexo, sobre todo pola extensión, por ese cambio en canto a dimensión da narración, se che foi moi complexo tentar definir todo ese escenario, a partir dunha maneira tan abrumadora como faz, non? Que penso que evidentemente é o que buscas, que o lector se sinta completamente abrumado por eses horizontes infinitos que nos atopamos. Sí, por suposto é intencional, como ti ben dís, claro, non? Eu procuraba precisamente que o lector sentise esa sensación, non? Que eu intentaba transmitir a través da escrita sobre a descripción do que é o físico da novela, que é esa parte do territorio que se vai topando nesa viaxe. Nunha entrevista que saiu hai uns días no diario Pontevedra, Belén López preguntábame precisamente por esta cuestión, e sobre todo por a cuestión da natureza, e eu contestei que recuperar o vínculo ca natureza é algo esencial se queremos seguir sendo humanos. Isto viña a conto por o contraste que tamén aparece na novela sobre as civilizacións xa actuais tamén das urbes e fundamentalmente das megaurbes que xa hoxe en día hai no planeta, cidades de máis de 20 millóns de habitantes que prácticamente perderon o contacto ca natureza, non saben xa o que é a natureza, ou tal como a entendíamos nós ata agora, ou incluso en territorios como o noso, cun vínculo tan nutricio ca natureza aínda, non? O sexa que este noroeste peninsular sigue mantendo esa fortaleza de unión ca natureza e sigue sendo importantísima para nós como
escenario tanto de fuxida, como de encontro, como de recoñemento, como de identificación, e continuamente recurrimos e saímos aínda a toparnos ca natureza. Temos unha natureza extraordinaria, non fai falta dicilo. Nese sentido somos afortunados, noutros sentidos ao mellor non somos tanto, pero nese sí somos moi afortunados. E ademais, non fai falta dicilo, unha das nosas grandes potencias tanto de turismo como de identidade, a natureza que temos. E a min preocupábame moitísimo porque, aínda que esta latitude extrema na que eu sitúo ese fin desa viaxe, esos 70 graus norte, que é casi o círculo polar, ou son as lindes do círculo polar, a descripción física deses territorios é moi galega, é esencialmente galega, o sea, é o meu coñecemento das viaxes que fago, pois as saídas que facemos da terra próxima e tanto da sensación estética que me causa como a sensación tamén espiritual de moverme no profundo, no esencial desa natureza. E era o que eu quería que ese personaxe do libro, que é un home procedente dun medio xa, como comentaba, dunhas desas megaurbes, descoñece absolutamente. Para el si supón unha sorpresa, para el si supón algo moito máis sagrado, mellor do que pode supoñer para calquera de nós nos viaxes que facemos a eso que aquí chamamos natureza, que non deixa de ser a 10 ou 15 kilómetros de Pontevedra ou de calquera cidade de Galicia onde vivamos. O pasado, a experiencia que arrastra este home, nese sentido non existe. Para el, chegar a donde está chegando, calquera etapa das que vai facendo é unha descoberta nova e é algo novo que nace nel. E por iso a necesidade de plasmalo, de escribilo, de recollelo, de darlle un sentido que, bueno, eu penso que tamén é de outras das posibles lecturas que ten a novela e o cuidado que eu tiven para describir eso. Eu tamén vexo esa relación dese home coa natureza tamén como unha sorte de vinganza da propia natureza sobre ese home, non? Polo moito que lle costa enfrontarse a esa natureza mesmo atávica, case, non? De como ese home un pouco metaforiza todo o que é a sociedade colectiva, e como dentro desa natureza, a natureza un pouco píngase do que nos mesmos fomos quen de facer con ela, non? Claro, sí, exactamente, ademais, é outro eixos, non? Ese descoñecemento, o que hai no profundo dese descoñecemento é unha ignorancia absoluta, non? Sobre el sabe ou el intúe que a redescoberta desa natureza, ese recuperar o contacto ca natureza é a única posibilidade que existe, e a única posibilidade como especie. Eso, se non é capaz de conseguilo, sabe que non vai haber outra posibilidade de saída. É unha das, se queredes, hipóteses que aparece nesta novela. Seremos quen, como civilización, de trascender a unha nova posibilidade de volver conectar ca natureza, ou esa xa é unha batalla perdida? Eu non sabería que contestar a esa pregunta. E se tivera que manifestarme como pesimista ou como escéptico ao respecto diso, tampouco sabería moi ben que contestar. En todo caso, dialécticamente non podo ser pesimista. Son máis ben optimista e pensar que, en definitiva, todo depende de nós. E na medida en que depende de nós, seremos quen de sair adiante como especie. No caso de que tamén é algo que a novela dá a entender, se hai un posible cambio evolutivo,
e isto tamén non é que este falando dun futuro, sabedes que é inmediato a xénese deste homus digitalis, digamos, este homus tecnológicos, xa está aí, e ese contacto con as inteligencias artificiais ou incluso a mestura home-máquina vai dar lugar a un cambio, e ese cambio vai ser un cambio cognitivo, xa non é un cambio evolutivo da propia especie, é un cambio, é un chimpo no baleiro. Eso vai dar lugar a un homo sapiens digitalis que vai ter que convivir casi con un neandertal máis atrasado, e ese choque que vai producir, bueno, na novela intúese algunha cousa destas. Non é que eu trate eso, ni moito menos, pero sería o paso seguinte ao que aparece aquí, non? Si, a miña seguinte pregunta, ou máis que pregunta e comentario, vai un pouco polo que estás comentando agora, que a mí foi unhas cousas que máis me gustaron da lectura, e como dentro dese escenario que propós, pois a medida que avanzamos na lectura atopamos casi como un proceso de volta atrás, non? Na evolución, a medida que ese camiñante se vai afastando da cidade, da comunidade, imos atopando pois toda unha perda de elementos que un pouco caracterizan a un ser máis evolucionado, non? Pois pode ser esa perda da xustiza, por exemplo, é dicir, non hai leis, as leis vense aplicadas por unha especie de vingadores ou justicieros sen ningún tipo de códigos, a fala que comentaches antes, e mesmo a tecnoloxía, non? De feito de esas armas de fogo final vense sustituídas por cazar cun arco, non? Entón gustoume moito como se plantexaba ese proceso de casi de volta atrás na evolución. Sí, a verdade é que ese tratamento do que falas ti na novela é para marcar máis ben ese contraste, lóxicamente, non? O sea, no caso de que esa incomunicación, de que esa linguaxe que acaba por esmorecer, ou que acaba por ser unha linguaxe que non denota o que é a realidade, na medida en que non sexamos capaces de poñer nomes, de saber interpretar e ler a realidade, vai nos levar a un caos inevitable. O sea, non hai saída a falta de linguaxe, non hai saída que nos deixe sin posibilidade de historia, de historia como especie. Si chegamos a ese punto, a única saída vai ser a esa violencia extrema da que fala Ramón nese capítulo do 70 graus norte. Volver ao ancestral, a ese si queres, quizás sea a parte máis de ciencia ficción que ten a novela, non? O sea, ou donde eu xogo máis cos recursos tópicos da ciencia ficción. O sea, desa ciencia ficción precisamente distópica, na que a unha carencia de civilización tal como a coñecemos agora, o que nos leva a un retroceso nunha civilización onde hai que volver ao peor da especie. E ao peor da especie é eses enfrontamentos dos que ti falas, onde a única lei que rixe, unha vez que xa desaparece calquer outro tipo de lei, é a de que cada quen saia como pode adiante, non hai outra. De alguma maneira, aí nese contraste tamén é moi moderno, é moi actual. Estamos camiñando a sociedades deshumanizadas e non hai máis que ver o que está pasando hoxe en día nalgúnas partes do mundo para darnos conta que a deshumanización, a plena deshumanización, está aí debido a que os grandes contratos que conseguíramos elaborar no século pasado, despois das hecatombes bélicas que sufremos, hoxe en día están desaparecendo, volven fallar, ninguén a respecta. O caso do que pasou con Guterres agora mesmo, nesta guerra desalmada, pois é un exemplo
si queredes, paradigmático do que se aveciña. É terrible, pero é así. Bueno, é moi evidente na lectura, e ti, bueno, non agochas, ou todo o contrario, te gabas delo, a influencia de Cormac McCarthy na escrita deste libro, non? Sobre todo, todos coñecemos a súa obra A Estrada, non? Que ten moitos puntos de contacto coa novela de Xaime. Que te interesa especialmente deste autor? Amo a Cormac McCarthy. Non? O que me interesa de Cormac McCarthy fundamentalmente digamos que o seu estilo e a súa ética, non? O sea, Cormac McCarthy escribe libros onde hai unha violencia tremenda no fondo de moitos dos libros de McCarthy, e aparecen humanos que son terribles, e ao mesmo tempo aparecen humanos que son excepcionais. Esa bipolaridade de McCarthy nas súas obras pareceme fora de serie. A min catívame, non? Es ler a McCarthy, que pode representar o peor da especie e o mellor da especie. E o mellor da especie nos libros de Cormac McCarthy case sempre sai adiante. Que é algo que ao mellor eu non cumpro, pero gustaríame que fose así, non? E non vou dar máis pistas. Pero esa ética de Cormac McCarthy, nesa violencia extrema, nesa soedade, nese fin de moitas veces do que parece xa inevitable, e como McCarthy consigue nas obras del buscar unha luz de esperanza que de alguma maneira non só alumea os libros que escribe, sino que é capaz de transmitilo ao lector ou á lectora que se mete a ler a McCarthy, non? O sea, a min é un escritor que me deslumbra absolutamente, e este libro ten moito de homenaxe a Cormac McCarthy. Por outro lado, tamén quería comentalo, porque é algo que me parece que tamén que está no libro, que é o traballo do mito da recuperación do Robinson Crusoe. O sea, hai moito tamén do libro de Crusoe, que é outro dos libros que eu releo continuamente, porque ese mito de Crusoe pareceme moi gráfico, moi ilustrativo do que está pasando. O símbolo de Robinson Crusoe, que o home ilustrado, o proceso da ilustración, da gran ilustración europea, como Crusoe, que sabedes que é un home que se perde no salvaxe, que acaba no salvaxe dunha illa, e é capaz de sair adiante polos coñecementos que leva adquiridos dunha civilización que daquela estaba colonizando o mundo. Era a gran civilización do que se aveciñaba, era aquela civilización europea das conquistas e do colonialismo tan, por outro lado, atroz, non? E o que levou consigo. O tratamento dese mito de Crusoe, darlle a volta a ese mito de como ese personaxe da novela, que non deixa de ser un tremendo ignorante que el se cree ilustrado, agora mesmo é incapaz de cumplimentar ou de cumprir co mito ese da ilustración, de que poderíamos dar lugar a unha nova civilización en calquera parte do planeta. O fracaso dese mito tamén aparece reflectido nesta novela, tamén como unha especie de vinganza en contra deso. Non sei como imos de tempo, Pois, mal, supongo. Así te hago unha pregunta. Non, se queres o podemos deixar aquí, sí. Nada, simplemente pois darlles as grazas a todos por acompañarnos. Seguimos. Ramón despídese, facemos unha lectura, nada máis. Penso que oxalá esta conversa capaz de convidalos a adentrarse na experiencia da lectura deste libro, que realmente ten moito de experiencia. Moitas grazas.
día 8 levo unhas cantas jornadas de camiño e noto o peso do aire. Empezo a sentir a escaseza de oxígeno. Ollos. E a vestigar a xanela coa ansiedade de quen se sente ameazado. Pensou nela mesma espida e sentiu vergoña. Canto tempo había que non sentía esa sensación. O can deixara de ladrar. Deitárase na terra e perdera o interese. Disimulaba o medo bocexando. Detectara o recendo a desgraza que arrastra con el o descoñecido. O crepúsculo avanzaba desde o leste a través dun ceo sen nubes. Un solpor limpo propio da época en que estaba. En canto desaparecese a frescura temperada do día, comezaría a ir frío, moito frío. A muller sabíao. Sabía que aquela non era precisamente unha hora de demoras. Nas gándaras, as ras deixaran de croar e un vapor de meras abollaba inmóvil as rentes da superficie da auga. A xunqueira pasara a converterse nun espello de acibeche brillante. O ruido que facían as pegas batendo as alas confundíase co grallar que cacarexaban. Voaban como se falasen, ríndose unhas das outras. Foronse pousar nas copas dos amieiros que bosquexan as beiras do río, no que tardaron en quedar en silencio. Esluíranse na negrura, que anegou as árboles como a unha lude de escuridade moura acabase de abaterse sobre a fraga. Clara, así comenzaba a misiva. Un grupo de persoas condenadas da cidade onde vivo retida van fuxir cara ao norte. De camiño intentarán entregarche esta carta. O que se propoñen facer está prohibido e cheo de perigos. Ademais, terán que atravesar unha distancia inzada de controis e perseguidores. É imposible saber se o van conseguir, se atoparán a aldea, se ti aínda vives. Entre eles vai un home que coñezo. Axudoume e foi importante para min. Teríache que falar del, mais sería longo de contar e non temos tempo. Todos están contaxiados e aínda así pedinlles se poderían entregarche estas follas. Desculpa e perdoa, non fun capaz de resistirme. Fixenlles prometer que non entrarían en contacto contigo, que non se achegarían por donde ti andas. Non pode ser máis doloroso, sei non, me sinto. Mais tocounos ser parte de tempos incomprensibles e infames. Eles só pretenden regresar ás vilas que abandonaron hai anos para morrer, ollar por última vez onde medraron e viviron. Entendos. É o único que os mantén vivos. A min pásame o mesmo, acompañaríaos, pero non dispoño de marxe. Levan nenos con eles, como a que levan unha chama de esperanza. No caso de que os deteñan, o primeiro que vai facer o meu home, prometeumo, será destruir esta misiva. Non queremos que saiban de ti. Se iso sucede, seguirás sen saber de min o que foi da miña vida. Como estarás ti? Vai tan unha muller, unha auténtica muller. Intento imaginarte.
esforzo a Carmen Quinteiro e a Óscar Ibáñez e a todos vos por vir. Moitísimas grazas. Lo siento, pero te me puedes escapar. Eso que aún no conseguí acabar. Ahora mismo justo Eres el camarón. Que menos, no esperaba. ¿Dónde está?